Ola, somos Luisa, Zoe, Daniela, Nerea, Laura e Paula e xuntas formamos o equipo Ángeles Bot 2. O noso equipo decidiu facer un contapasos para que ao terminar o día podas saber quanto exercicio fixeches mentras estuvo en funcionamento. O noso equipo decidiu basar o seu proxecto nas ODS 3 e 13, a contaminación e a saúde e benestar. A contaminación debido a que andar pois reduce moito a contaminación cando colles os coches, o autobús, as motos, e reduce o CO2. E a saúde e benestar, xa que chegar á túa meta diaria de pasos pode ser unha motivación para mantenerte en forma, xa que a saúde é moi importante. Empregamos as telecomunicacións para programar a microbit e para as medidas de seguridade, que é basicamente que cada individuo ten un código co cal accede aos datos do seu percorrido. Este é o noso proxecto, colócase no nocello e esperemos que os haxa gustado e grazas pola vosa atención.